O legado das xeracións que viviron no territorio son a paisaxe, o patrimonio cultural e a biodiversidade da Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses Montes de Navia, Cervantes e Becerreá. Os veciños dos concellos son os protagonistas da súa historia. Esta é a voz da Reserva da Biosfera, a terra dos nosos avós. Chámome Elba Cordero Gómez, e veño aquí de representante da granxa Teixeiro e Pistón. Nos, nun principio, tiñamos cabras, solo cabras, para desbrozar as fincas. Primeiro unhas poucas, pero despois fomos aumentando, e despois metimos cabalos para ir complementando cousas que non comían as cabras, que as comeran os cabalos. Tanto os cabalos como as cabras, temos todo, intentamos telo todo de pura raza gallega. O tempo que están tanto as cabras como as bestias depende un pouco de moitos factores externos. Por exemplo, cando as cabras están a mellor que están próximas ao parto, intentamos non forzalas moito e telas como bastante sobre de comida para que elas estén lucidas, o que se ven dicindo. Se non, en outros tempos, si que intentamos máis que desbrocen máis as fincas, ou se son fincas que despois van entrar as bestias, a mellor tampouco fai falta que as deixen limpias, ou depende. Nos o que vimos intentando un pouco é, tanto como cas cabras como cas bestias, ir eliminando un pouco eso, o toxo, a xesta, a silva, para botalo como outra vez un pouco a prao. Estar no monte cos cabalos é como un pouco unha desconexión, de que ves, inda que sea un pueblo pequeno, sempre hai moito no que pensar, e vir un pouco onde os cabalos é como un sitio de desconexión, de tranquilidade. Chámame Yolanda, son da granxa Teixeiro e Pistón, do concello de Becerreá. Teño unha explotación de cabras en extensivo. Pasan todo o día, toda a noite fora. Están cerradas con un pastor eléctrico, con mastíns para protexernos do lobo. Tratamos de recuperar terras que nos deixan os veciños, que están abandonadas, que así non se propague tanto o incendio. As cabras é un pouco, como dicir, de hobby, para poder liberarme e estar ás tardes, cando teño tempo, veño para cá e desestrésome cas cabras. Criar a miña filla neste medio, que non estén aí sempre ca maquinilla e cos ordenadores e todo. Entón, na época de junio, maio, cando van sendo xa grandiños os cabritos, intentamos comercializar ese produto para sacar uns ingresos. E, é a través de boca a boca. Temos unha páxina onde podes chamar, temos os teléfonos de contacto.